30 segundos. Cinco, 4, 3, 2, 1, va, entrando a Cabo da Cruz. Cinco, 4, 3, 2, 1, va. Hola, moi boas tardes a todos, benvidos a esta primeira bandeira Concello de Narón. Precioso día de verán que quedou hoxe, preciosa tarde de verán para disfrutar deste maravilloso deporte que é o remo. Recordamos que por cuestións da marea convertiuse a prova nunha contrarreloxo, como vedes, saíron as 3 tripulacións, a Cabana e Ferrol. A prova, pero vemos que a resposta do público foi boa, hai moita xente aquí, esperemos que animedes, sabemos que as rapadas os van a oír, que lles vais a dar todos os Tribola, Sabela López, Tania Gavía, Vanessa Suárez, Marta Vales, Ángela Yáñez e Montserrat Martínez. Que esta bandeira está organizada polo Club de Remo Narón, un club de remo novo na competición que aposta polo remo por todo o alto, organizando, como xa estamos a ver, unha regata femenina na que eles, a pesar non ten traiñera, non? Aquí los sureños siempre se lo dan. Para allá. Por aquí. Ahí. Bueno, yo tengo la bocina. Recordamos tempos da primeira virada, Cabana Ferrol 5.34, Club de Remo Chapela 5.40 e Cabo de Cruz 5.26. Veremos se cambian as cousas. Cuidado con el cable, Paloma. El cable debajo del pie. Veremos que pasa, xa faltan poucos metros. Vamos a ver agora se esa afición veña que se vos escoite. Tripulación de Cabana masculino, non podedes cruzar unha liña de che... E a xa chegan as rapazos do Club de Remo Chapela. Veña, vamos a darlles tamén folgos a estos campeóns. Rematou. Rapazos do Club de Remo Cabo de Cruz, vamos a darles a eles tamén un forte aplauso.